El polígono de San Cibrao está pasando por un momento de máxima dificultad, pero lo más importante por ahora es preservar la salud de sus trabajadores. En Los próximos días a partir de mañana pues tendremos más datos más fiables, pero bueno, entendemos que va a ser una paralización bastante importante. Actualmente 43 empresas han presentado un expediente de regulación temporal de empleo, lo que supone un 52% del total y aproximadamente unos 2300 trabajadores. Principal de vencer a a pandemia esta que temos. Unha vez que teñamos eso vencido, pondrémonos a traballar en moitas cousas, como pode ser en axudas, ou, eh, que se inyete diñeiro na, digamos, no, eh, no mercado para que pode haber ventas e que podíamos volver a seguir como estábamos hasta ahora. Hai empresas que han adaptado súa producción para contribuir en esta lucha. Houve empresas eh, como Testilonia, eh, Adolfo Domínguez, que adaptaron a súa producción de, para facer batas de eh, material quirúrgico. Eh, sabemos que tamén algunha distillería tamén para facer alcohol eh, sanitario, digamos. Eh, ora, todo isto é todo ben vido porque, bueno, pues, tiñamos carencia un pouco desas, desa materia prima. Entón, todo iso vai ser unha axuda importante. Una vez superada la crisis se evaluarán los daños para tomar las medidas económicas necesarias. Desde a asociación de empresarios que estamos traballando un pouco para darlle ánimo a todos eh empresarios e traballadores, a todos en xeral, eh eh valorar os servicios sanitarios, o a labor que están facendo, Guardia Civil, Protección Civil, bomberos, un pouco eh toda esta xente que está traballando aí, eh, nada, darlle ánimos Esto tenemos que vencer, ya tenemos que salir todos para empezar a producir pues, lo antes posible.